Polo tanto, a lingua non é un problema en Galicia, é dicir, non é un elemento de controversia, non hai unha polémica como pode haber noutros lugares, e, polo tanto, o que temos é que implementar as accións que corresponden. Polo tanto, a Administración, eu creo que está nesa tarefa, e todas as accións que se fagan en prol de conservar, de difundir e de mellorar a introducción do galego nas nosas vidas e na vida diaria das administracións, pois eu creo que é positivo. Polo tanto, eu creo que o que non podemos caer é na existencia de conflitos artificiais. O que si precisamos, desde logo, é que se faga todo o posible, tendo en conta que temos un marco legal, como é a Lei de Normalización Lingüística, aprobada tamén por unanimidade do Parlamento de Galicia, e un Plan Xeral de Normalización Lingüística. Por lo tanto, eu creo que non debe de ser un tema que cree conflito. Señor González Mariñas, pensa que non hai conflito, que non existe ningún conflito de linguas e que a situación ten que ser tranquila aquí en Galicia? Eu penso que non pode ser unha situación tranquila desde o momento que eu creo que somos moi conscientes de que o galego sí se atopa en perigo. Realmente, por produto dunha política dos poderes centrais e probablemente tamén dunha defensa non moi varil, moi forte por parte dos poderes autonómicos en determinados momentos, o galego está en grave peligro. Certamente estamos perdendo galegofalantes estes últimos anos, incluso estes últimos 16 anos, con esa doutrina fraga do bilingüismo armónico, se produciu esa circunstancia de perder galegofalantes, e incluso esa circunstancia realmente nova e mala, realmente dramática, de que o galego xa non é a lingua máis falada pola xente moza. Por lo tanto, a situación require, desde o noso punto de vista, un golpe de timón importante, que o Estatuto aborde este tema dunha forma moi decidida, moi destemida, porque senón podemos ser cómplices de que o galego quede convertido nunha lingua de segunda división. O señor González Mariñas culpaba ao goberno Fraga, o bilingüismo armónico, da situación que sofre o galego. Señor Ruiz. Bueno, eu coincido máis ca apreciación do señor Laje. En primer lugar, digamos que a política lingüística que se seguiron tanto polos gobernos anteriores, en este caso do Partido Popular, como polos actuais, veñen fruto do consenso. Estamos a falar da Lei de Normalización Lingüística e do Plano Xeral de tamén normalización lingüística. Dito eso, evidentemente, esa política foi de todos. E como se aplicou? Home, eu creo que se aplicou dunha forma que efectivamente eu creo que fomos exemplo de outras comunidades, que o noso maior signo distintivo foi quen de ir implementándose máis na sociedade, ganando prestixio social, armonizando precisamente, pois digamos, sin que eso fora conflito entre os cidadáns galegos. Dito eso, eu creo que sí que é un momento preocupante, porque quizás estén cambiando as tendencias que no ano 90 e poucos a Real Academia Galega pois observaba no mapa lingüístico, non, de que había un maior uso do galego, un maior conocimento, pero agora as últimas encuestas dan precisamente unha preocupación froito das novas tecnoloxías, do uso de internet, da cantidad de canles de televisión privada que usan outra lingua, e sobre todo eso estáse notando nas poboacións de menor edad. Ese é o gran problema de cara ao futuro, non? Como ven os xornalistas a situación do galego na actualidade? Bueno, creo que o marco legal que temos actualmente está a Constitución, está o Estatuto, está a Lei de Normalización, pero o problema non é a lei e non é o que apareza na lei, sino como se aplica esa lei, porque realmente a lei, e é certo, foi aprobada por unanimidade, foi aprobada, incluso aparecía o deber de aprender o galego, o deber de saber o galego, e iso aparecía aí, pero o problema non está simplemente en como establecemos un marco legal, ou que é oficialidade ou deixa de selo, senón como se aplica, e sobre todo que saibamos transmitir á sociedade que a lingua é un patrimonio de todos, exactamente que é igual que outras cosas que a nivel cultural podemos valorar moito, como pode decir a Catedral de Santiago, que sempre se pon ese exemplo, non? Pois a lingua é un patrimonio de todos e que temos que defender, pero non simplemente na legislación, sino na súa aplicación. Os datos, é certo, a tendencia que nos marcan e que nos presentan é que existe un notable descenso, sobre todo dos rapaces máis novos. Temos que ver como parar esa caída. Por qué? Porque é fundamental, e o futuro da lingua está neses rapaces, non está en que as persoas máis maiores sigan falando esa lingua, senón en como articular políticas que permitan que os novos, a xente máis nova, acepte e que saiba entender a lingua como un patrimonio e como unha construción simbólica que axude a entender
o que é o noso país, non? Entón eu creo que aí é unha dos grandes puntos onde temos que saber traballar, por unha parte, da parte da administración, pero outra parte, como elementos dunha sociedade, como membros dunha sociedade, saber defender a nosa lingua como tal. Raúl, ti tamén consideras que está en perigo o galego e que hai que defendelo? Home, se o falan o 63% dos galegos non creo que este en perigo, non? Un pouco. A maioría, unha ampla maioría fala galego segundo esos datos. Entón non está en perigo. En segundo lugar, eu vou facer aquí o papel complicado de reivindicar tamén que o español é unha lingua de algúns galegos, entre os que me inclúo, que é a nosa lingua materna, que nos expresamos naturalmente en español, e que creo que non somos máis, por suposto, pero non somos menos que os que falan galego, e que habería que apostar por unha convivencia das dúas linguas sin buscar unha prematura excesiva dunha sobre a outra, quero decir desde os poderes públicos, coaccionando a sociedade, xa se sea a favor dunha lingua ou a favor da outra. Por outro lado, quería decir tamén que os castelán falantes en Galicia pagamos impostos igual que os galego falantes. Entón, por exemplo, pois a televisión pública en Galicia é exclusivamente en galego. O Parlamento de Galicia, que representa a todos os galegos, tamén os galegos que falamos español, pois non se escoita falar español. Quero dicir que hai situacións como diglóxicas ou destas nos dos sentidos, non só no sentido galego. Nacho, como ves ti? Eu tampouco vexo ese conflicto do que se fala, un pouco que decía, a idea que decía Laxe. Un conflicto que eu non percibo, non o percibo desde o punto de vista de 63% do que fala Raúl, e penso que si en algún punto estamos de inflexión, de que hai que mellorar, hai que ver como facer para seguir un pouco como estamos. Eu penso que non vamos a ir nin para diante e procuraremos non ir para atrás, pero non sei cal é a política que vai conseguir contrarrestar os medios de comunicación que temos, o tipo de mundo globalizado no que vivimos, de que xeito se vai a encontrar unha fórmula para aumentar ese 63%. Eu penso que se queda aí a inclusión no novo Estatuto de Autonomía da obriga de coñecer o galego? Eu non vou falar galego por eso, nin porque as políticas estas de que haya máis medios. A min ensinaronme a falar en español, para min é a miña lingua, é a miña forma natural de expresarme, con eso nin pretendo identificarme nin con unha cuestión. Quero dicir que eu respeto, non quero dicir que, pero eu digo, como eu son español falante, ou castelán falante, aquí parece que trátase de que transformar castelán falantes en galego falantes, eu digo que no meu caso, por moita política normalización, tal, vou seguir falando a miña lingua, porque non creo que teña nada de malo ser español falante. Empezamos polo señor Laxe, pero logo ten a palabra o señor González Marías. Quero dicir algo como representante do Partido Socialista e como galego. Quero dicir, aquí non se trata de buscar un conflito entre os que falen castelán ou os que falen galego. Pero hai unha cousa que é indudable e indiscutible, que a nosa lingua, a lingua propia de Galicia, é o galego. Rosa falaba, eu creo que moi acertadamente, da nosa lingua como un patrimonio. E ese patrimonio, o que temos, non só hai que defendelo, sino asumilo como un feito propio, que é noso e que debe de levarnos a que esas accións que se fan con recursos públicos desas administracións contribuyan non só a preservalo como un feito ornamental, sino a procurar chegar a aquelas capas da sociedade nas que ten maiores dificultades de penetración. É dicir, cando falamos, por exemplo, da xustiza, falamos de dificultades en canto á utilización do galego. Bueno, pois aí, e dentro do Plan Xeral de Normalización Lingüística que se aprobou, está contemplado unha serie de actuacións e o goberno vai nos a poñer en marcha. E diría máis, non existe conflito, pero é certo que o galego, o lóxico, é que todos o coñezan e cada un o use según queira. Quer dizer, eu non lle vou a decir nunca a ninguén que teña que utilizar o galego ou o castelán. En Galicia, dende que temos Estatuto de Autonomía e temos leis propias, non existe conflito entre linguas, non existe conflito entre as persoas polas linguas. Polo tanto, dentro do Partido Socialista abogamos por non crear un conflito onde non está.